Mal inicio da campaña do libre marisqueo en Arousa. O peor escenario rexistrouse nos lombos do Ulla, nos que foi imposible acadar os topes. Algo mellor deuse esta primeira xornada en Cabío e no Boído, aínda que tampouco abonda o marisco de talla comercial. Que tal, saúdos? Conta atrás para o inicio das obras do macroproxecto de Stolzy Farm en Rianxo. Esas obras para a creación desta factoría comezarán nas vindeiras semanas no polígono de Té. Será unha nova planta de procesado e envasado de peixe, un investimento próximo aos 45 millóns de euros. Prevese a xeración duns 175 postos de traballo. O coche de punto comezará a funcionar por fin en Pontevedra. A partir do vindeiro luns 7 de outubro, a veciñanza das zonas rurais do municipio poderán empregar este servizo para desplazarse ata o centro urbano. Os interesados en empregalo poderán inscribirse xa a partir deste venres. E a partir deste xoves a Praza da Soria en Cambados será peonil. Di que con esta medida mellorarase a seguridade dos viandantes ao tempo que se recupera esa zona para uso público. Na parte negativa, esta peonalización suporá a eliminación de 6 prazas de aparcadoiro. Campelo celebra 10 anos de paixón pola cervexa. A Praza da Granxa acolle este venres e sábado a 10ª edición da Oktoberfest de Campelo. Cervexa, gastronomía e música compoñen a oferta desta actividade, que inclúe ademais ludotecas e actividades pros máis pequenos. Ademais, haberá un autobús lanzadeira de balde entre Campelo e Pontevedra. En Vilagarcía convidan a rapazada a xogar coas motos. Trátase dunha actividade que se vai celebrar este sábado no recinto de Fexdega. A idea é achegar o mundo do motociclismo aos nenos e nenas para que vayan coñecendo esta disciplina, tamén para que aprendan as normas de seguridade viaria. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Mal inicio da campaña do libre marisqueo en Arousa. O peor escenario rexistrouse nos lombos do Ulla, nos que foi imposible acadar os topes. Algo mellor deuse esta primeira xornada en Cabío e no Boído, aínda que tampouco abonda o marisco de talla comercial. Tal e como se prevía, o arranque da campaña do libre marisqueo en Arousa non deixou boas sensacións. Especialmente crítica é a situación nos lombos do Ulla, onde as poucas embarcacións que faenaron non acadaron os topes nesta primeira xornada. Os lombos era previsto a situación que había, o malo que a petición de apertura que se pideu Rianxo e Carril foi por motivo de que xa levábamos 2 anos ca mesma situación e ao ano seguinte estábamos volvendo á mesma situación e víamos que non arrancara, e para volver á mesma situación dos últimos 2 anos víamos conveniente de que se abrira e que a xente mostrara. Realmente vais a regular solo xa os lombos do Ulla, porque mañán xa non vai ir nadie a eles. Había sobre 17 embarcacións, máis ou menos, a maioría da xente antes da mañán xa pideu o cambio de alternancia á cofradía para outras zonas. Quedaron solo, me parece que foron 4 ou 5 barcos, dos cales viñeron, o que máis trouxo foron 3 kilos de japónica. Algo mellor, aínda que tamén preocupante, a situación en Cabío e no Boído. Hai marisco, aínda que non abonda o de talla comercial. No Boído, polo que me están dicindo, que hai ameixa, pero que é de 35. A talla reglamentaria é 38, diz que ven, algunhas sí que ven de 35. Cal é o problema? Que o problema, se vemos, se estamos barajando a recuperación dun banco e vemos que hai moita ameixa de 35, o normal sería non abrir, sería aguantar o recurso para que chegara a súa talla comercial, entrar máis marisco en talla comercial, e sería moito mellor a explotación do banco. Segundo o patrón maior de Rianxo, esta situación é froito de anos de inacción, nos que non se ten abordado de xeito serio a rexeneración da ría, con medidas integrais para recuperar a produtividade. Os patróns dunhas por todas deberíamos de poñer os puntos sobre as is á Consellería, porque estamos vendo que o que se está facendo durante ano tras ano, isto lévanos á ruína a todo o sector. Eu penso que hai que plantear unha recuperación da ría moi seria, e sentarse nunha mesa todos e dicir que é o que pasa, o que non pasa, e barajar a mellor posibilidade para todos para que isto volva a recuperar. Este ano sería o mellor exemplo, porque vimos dun cese moitas cofradías para recuperar os bancos marisqueiros, e o que non é normal é que levemos dous meses solicitando unha reunión, sobre todo desde Rianxo, dicíndolle de voz
que faga unha reunión canto antes para falar desta situación, da que viña, porque xa sabíamos que é o que iba a vir, xa nos pensamos, e incluso nesta última reunión xa preguntamos que se vai plantear en enero, porque eso é outra, non podemos esperar que veña a 5 días vista dunha apertura, non podemos ter unha reunión para saber o que vai pasar e o que non vai pasar. Así as cousas, semella que a campaña do Libre este ano non durará moito. Nas vindeiras semanas comezarán as obras para a creación do macroproxecto da nova factoría de Stolzy Farm que prevé asentarse no polígono industrial de Té, en Rianxo. Será unha nova planta de procesado e envasado de peixe cun investimento que rolda os 45 millóns de euros. O alcalde de Rianxo destaca a importancia deste proxecto que, segundo di, suporá un pulo importante non só para a economía local, senón tamén para toda a comarca. Prevese a xeración de 175 postos de traballo. Despois de que o proxecto fora declarado pola Xunta Iniciativa Industrial Estratéxica e á espera de que a Administración Autonómica proceda a avaliar nos próximos meses os posibles impactos ambientais do mesmo, afirma Stolzy Farm, líder mundial na produción de rodaballo linguado, prepara xa a súa chegada a Rianxo, coa construción no polígono industrial de Té dunha nova planta de procesado e envasado de peixe procedente das diferentes granxas acuícolas que ten en Galicia. Segundo o alcalde Julián Bustelo, o proxecto, que contará cun investimento duns 45 millóns de euros, suporá un pulo importante, non só para a economía local, senón tamén para a da comarca, o preverse a xeración duns 175 postos de traballo directos. Un proxecto moi importante que eu estou convencido, ademais, de que vai supoñer un punto de inflexión para o noso Consello, porque, bueno, de entrada, estamos falando dun investimento de alrededor de 45 millóns no que ten que ver coa execución da nave, pero despois estamos falando dun volume de postos de traballo tamén moi importante, non? Que a propia empresa ven cifrando en aproximadamente 175 postos de traballo xa nos primeiros meses de funcionamento da nova factoría, non? A chegada de Stolzy Farm a Rianxo, coa compra de 6 parcelas no polígono para o desenvolvemento do seu proxecto empresarial, deixa prácticamente esgotado 100% as posibilidades de chan industrial no concello. De aí que o goberno local traballe xa nunha segunda fase do polígono, coa busca de novas posibilidades de terreo para o asentamento de novas empresas. O seguinte paso é pensar, como xa vimos facendo, pois nesa segunda fase, non? Que para nós non é, como xa dixemos, non é unha ampliación do polígono polos motivos que xa vimos explicando, xa non só durante a legislatura, senón incluso os meses previos ás pasadas eleccións municipais. O noso proxecto é buscar unha ubicación de chan industrial noutro sitio, non? Neso estamos tamén, traballando con personal propio, con personal técnico externo para, bueno, plantear o mellor espacio posible, tendo en conta topografía, tendo en conta conexións, tendo en conta todo tipo de servicios xa existentes. E ainda en clave laboral, aberto o prazo para solicitar as novas axudas do PEL Autónomos que convoca a Deputación da Coruña. Os interesados poderán presentar as súas solicitudes ata o 25 de outubro a través da plataforma Subtel. As subvencións van dirixidas a autónomos cun mínimo de 5 anos de actividade e con domicilio fiscal en concellos da provincia da Coruña de menos de 10.000 habitantes. A convocatoria, que ten por obxectivo impulsar o tecido económico no rural, está dotada con 2,6 millóns de euros que se veñen sumar os 2.300.000 concedidos na convocatoria do PEL Autónomos publicada a comezos de ano. A contía das axudas será dun máximo de 2.400 e un mínimo de 1.200 euros para sufragar parte das cotas á Seguridade Social, concretamente 200 euros por cada mes subvencionable. O coche de punto comezará a funcionar por fin en Pontevedra. A partir do vindeiro luns 7 de outubro, a veciñanza das zonas rurais deste municipio poderán empregar este servizo para desplazarse ata o centro urbano. Os interesados en empregalo poderán inscribirse xa a partir deste venres día 4. O coche de punto comezará a funcionar en Pontevedra a partir do vindeiro luns 7 de outubro e o nome que dende o Concello dan a un servizo de transporte a demanda no que se emprega un taxi compartido por varias persoas con cobro individual. Está pensado para facilitar os traslados da veciñanza do rural ata o casco urbano. Isto foi un proxecto pioneiro
Nós non conocemos ningunha cidade ni ningún concello que teña un servizo destas características. Levou moitísimo tempo a súa tramitación, con problemas administrativos, con problemas tamén xurídicos, non? Ou legais. Aquí se consultou absolutamente a todo o mundo, desde o Consello Consultivo hasta catedráticos de Dereito Administrativo. Para poder empregar este coche de punto, os usuarios terán que facer a reserva do servizo o día anterior, antes das 8 da tarde. Funcionará de luns a venres, con horario de recollida de 7 a 10 da mañá e entre as 12 e as 14 horas pro regreso. Haberá 11 paradas habilitadas. Os centros de saúde Lérez, A Parda e Virxe Peregrina, Mollabao, Hospital Provincial, Montecelo, Xunta, Praza de Galicia, Mercado, estacións de trens e autobús e xulgados da Parda. Vaise recoller as persoas o máis cerca da casa posible. Habrá sitios en que se poida ir á casa porque lle quedan camiño e os sitios en que será o máis cerca da casa posible, pero vamos, este é un tema que se terá que ir artellando a medida que vayamos vendo como funciona o tema e as hipotéticas paradas por lugares, por concellos ou por concellos, por parroquias ou por lugares, non? A partir do seu inicio, o vindeiro día 7, o coche de puntos será gratuito durante os vindeiros 3 meses. Despois a tarifa será de 2,15 € cada servizo pros usuarios, con bonificacións para diferentes segmentos da poboación. O Concello pola súa banda asume un custo fixo de 3,75 € por viaxe, ademais dun pago de 1,08 € por quilómetro percorrido. Pola posta en marcha, moitísima alegría, e vamos a ver como vai evolucionando o tema para ir meténdolle as correccións pertinentes de maneira que isto funcione. Estamos facendo un servicio pioneiro que resolve problemas que non resolve o transporte público. Para empregar o coche de punto é preciso inscribirse. As inscricións abren este venres 4 de outubro. Poden facelo na web cochedepunto.gal ou no teléfono 986 070 066. A partir deste xoves, a Praza da Soria en Cambados vai ser peonil. O Concello culmina así a reordenación do tráfico na contorna de Fefiñáns, iniciada hai agora 5 anos, cando se pechara os coches a praza. Din que con esta medida mellorarase a seguridade dos viandantes ao tempo que se recupera esa zona pro uso público. Na parte negativa, esta peonalización supón a eliminación de 6 prazas de aparcadoiro. Con todo, o Goberno local di que busca xa alternativas para recuperalas. Será dende este xoves ás 9 da mañá cando os coches deixen de circular pola Praza da Sorei. O Concello de Cambados converte este espazo en peonil cun dobre obxectivo, mellorar a seguridade e recuperar a zona para as persoas. O peche supón unha reordenación do tráfico en toda a súa contorna. Culmínase deste xeito o plan de peonalización do barrio iniciado no 2017 co peche da Praza de Fefiñáns. Completamos o que habíamos iniciado no ano 2017, cando habíamos empezado coa reordenación da Praza de Fefiñáns, da Plaza das Rodas, da Rúa Príncipe, e deste xeito que temos ora 3 prazas peonís, a Praza de Fefiñáns, Praza do Sorei e a Praza das Rodas. 3 prazas interconectadas entre sí e totalmente peonís. A reordenación do tráfico ten outras consecuencias, haberá cambios na zona de carga e descarga e pérdense 6 prazas de aparcadoiro. O Concelleiro Abaldi que buscará solucións para recuperalas. Intentar recuperalas no aparcamento que hai na Avenida do Salnés, no aparcamento existente. A día de hoxe, aí hai unha franxa pequeniña que se pode ver aquí, esta zona de estacionamento, é unha franxa moi pequeniña que creemos que aí, se falamos cos propietarios, poder gañar aí 5, 6, 7 plazas, minimizar ese impacto. Estes cambios xa foron trasladados aos comerciantes da praza e das rúas próximas logo dunha xuntanza que mantivo esta mañá a Val e o xefe da Policía Local con zona centro. Dende o colectivo de comerciantes, así e todo, din entender os motivos do peche. La zona de carga y descarga, que esté un poquito más separada, pues dicen que les puede perjudicar, pero en fin, al final entendieron perfectamente cuáles eran las motivaciones de hacer esta nueva reordenación para garantizar la seguridad de los peatones. Ao mesmo tempo, o Concello abre a porta a modificar a ordenanza para que os vehículos de carga e descarga poidan acceder sen problemas á parte peonil con independencia desa nova zona que se lles vai habilitar. Tamén se estudará a creación dunha nova área de aparcadoiro limitado a 20 minutos na zona da Avenida de Madrid.
Cambados quere recuperar a quenda de noite para a policía local. A idea sería polo menos telo servizo nas madrugadas dos venres e os sábados. Non será polo menos ata xaneiro, unha vez se incorporen os 4 axentes que nestes momentos están en período de formación. Dende o corpo agardan que coa chegada destes novos axentes, que se sumarían os 14 que xa hai, e a volta da quenda de noite, se poidan atallar as incidencias e queixas co ocio nocturno que denuncian os veciños de certas zonas do concello. Nosotros a partir de enero, lo que digo, volvemos a estar con esas 4 personas, que son muchas, y a partir de ahí, pues a ver hasta dónde podemos llegar. También me consta que desde el consistorio, desde la corporación, quieren recuperar el turno de noche. Y en principio, a partir de enero, queríamos volver un poquito, por decirlo de una manera, a la normalidad de turno de mañana y tarde. Desde la jefatura nunca, ni desde el cuerpo de la policía local en general, nunca nos cerramos en banda absolutamente a nada y poder darle un poquito de cobertura a esas circunstancias que nos trasladan los vecinos. Hai que valoralo, falalo, está no acordo de goberno e que progresivamente se vaya recuperando, pois a ver, nós o que queremos é que se incumplan as normas e que todos cumplamos as normas, é dicir, para eso están, as normas están para cumplir. E da política, o PSD reclama en Pontevedra que a Xunta execute a comprometida dragaxe do río Lérez. Nunha visita á cidade, José Ramón Gómez Besteiro asegurou que vixiará dende o Parlamento o cumprimento do que cualificou como unha débeda histórica con Pontevedra. O secretario xeral dos socialistas galegos apuntou que a actuación desapareceu dos orzamentos galegos dende o 2022 e reclamou que se inclúa unha partida nas contas do 2025. Dende o ano 2022 non aparece ningunha partida nos orzamentos da Xunta para executar a dragaxe do río Lérez, algo que dende o Partido Socialista queren mudar. Hoxe, dende Pontevedra, José Ramón Gómez Besteiro reclamou ao Goberno Autonómico que cumpra este compromiso histórico coa cidade. Por tanto, nos orzamentos do 25 aí se vai a retratar todo o mundo, non? Nos esperamos que aparece esa partida, sí, pero se non aparece esa partida vamos a demandar neses orzamentos, na modificación deses orzamentos do ano 25 para poñer fin xa a unha situación que é un verdadeiro aldraxe, que esa fuga, ese escapismo do Partido Popular para a recuperación e o dragaxe da Ría do Lérez sea unha verdadeira realidade e se deixen de excusas. Sinalan que Pontevedra está a perder oportunidades económicas por non ter a dragaxe feita. Bueno, vamos a facer con proposta, ademais, de que se actualice o proxecto e que xa se dispoña unha partida importante para buscar a zona de vertido dos lodos. A situación a poden ver claramente todos os veciños de Pontevedra e as veciñas que se achegan a esta zona, sobre todo en Marea Baixa, podemos ver cal é a situación real deses lodos que cada vez van subindo de nivel e facendo inoperativo a utilización dun verdadeiro luxo que é ter un pantalán, ter un náutico xusto pegado ao casco urbano. Este é un luxo que teñen poucas cidades tamén e esa falta de disfrute é tamén desde o punto de vista medioambiental e marisqueiro. A rexeneración da ría, algo na que estamos profundamente implicados todos os socialistas. Para Gómez Besteiro, a dragaxe do Lérez é un exemplo das promesas incumpridas da Xunta por toda Galicia. Idea na que afondou o voceiro do Grupo Municipal, Iván Puentes. Pois leva máis de 10 anos de incumprimento, máis de 10 anos mareando a perdiz e máis de 10 anos utilizando todo tipo de excusas, pero que son unha das necesidades básicas que ten esta cidade. Unha necesidade básica desde o punto de vista ambiental, pero tamén unha necesidade básica desde o punto de vista económico, desde o punto de vista do desenvolvemento, da xeración de emprego e de riqueza na cidade de Pontevedra, que ten que ter no sector marisqueiro e ten que ter na actividade tamén deste clube de naval unha das súas oportunidades de desenvolvemento de futuro. Pola contra, puxeron sobre a mesa as actuacións que está a realizar na cidade o Goberno do Estado. A depuradora da parte norte da ría, o no de bombeiros, a A57 ou o Arquivo Provincial son algúns destes investimentos destacados polos socialistas. Campelo vai celebrar esta fin de semana o venres e o sábado o 10º aniversario do seu Oktoberfest, faino con cervexa, por suposto, e tamén con gastronomía, música e propostas para a rapazada. Ampliamos despois da publicidade.
Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Case 69.000 estudantes galegos escollen a formación profesional para continuar a súa educación. Son o dobre que hai 15 anos e máis dun 7% respecto ao curso anterior. O Salnés é a comarca na que máis subiu a matrícula cun incremento do 18%. Que a formación profesional hoxe sea un ensino de altísima calidade, de altísimo prestixio, que dende o curso 2009 se ten incrementado, se ten dobrado no número de alumnos, pero o máis importante é que se ten o que ten incrementado a empregabilidade. No ano 9 falábamos dunha empregabilidade do 30% dos alumnos, hoxe estamos a falar dunha empregabilidade, é dicir, da conexión directa ao mercado do traballo, que está nun 85, case un 86% nos ciclos ordinarios e prácticamente o 100% nos ciclos de formación profesional dual. Creo que isto é un dato tremendamente positivo e que fa da boa saúde da formación profesional. Por familias profesionais das 24 que se poden estudar en Galicia, a matrícula medra en 22. As subas máis destacadas danse en instalación e mantemento, edificación e obra civil, comercio e marketing, sanidade e fabricación mecánica. Rodríguez presentou estes datos da formación profesional durante unha visita que realizou o Instituto Luis Seoane de Pontevedra. O centro é, segundo o conselleiro, un dos buques insignia das ensinanzas de FP. Actualmente conta con case 900 matriculados neste curso, un 10% máis. Xunto ao Carlos Oroza, a Xunqueira e Montecelo superan as 4.000 persoas matriculadas neste tipo de ensino. A visita do titular de Educación serviu tamén para inaugurar de xeito oficial a obra de ampliación do IES Luis Seoane, que contou cun investimento de máis de 720.000 euros. A actuación supuxo acondicionar unha superficie de 1.000 metros cadrados para acoller 5 novas aulas, unha aula taller e unha aula de informática, ademais de novos espazos para servizos comuns. Tamén en Pontevedra, o conselleiro de Educación asinou coa ONCE un convenio para a mellora da atención educativa do alumnado con cegueira ou deficiencia visual grave. O acordo recolle un incremento dun 8% da partida orzamentaria con respecto ao anterior convenio ata superar os 340.000 euros. Comenzouse neste centro, no ano 43, un modelo de atención educativa que foi evolucionando hasta o modelo actual de inclusión plena, verdade, que entendemos que a atención educativa en réximen de inclusión verdadeiramente a palanca que vai a facer un mundo moito máis inclusivo en outros órdenes tamén, non? Unha persona con discapacidade visual que está nas nosas aulas tamén enriquece o resto de alumnos que conviven con este neno, con esta nena con discapacidade visual. A educación dá oportunidades, dá formación, dá competencias e debemos intentar sempre buscar solucións a aqueles problemas que existen para que ningún alumno quede atrás dun xeito real, non? E nos últimos anos, fai xa tempo, temos fixado unha liña de colaboración creo que moi positiva e que posibilita que aqueles alumnos que son cegos, que teñen unha limitación obvia por elo, poidan integrarse no sistema educativo para poder desenvolver un aprendizaxe o máis normalizado posible, non? O acordo permitirá a incorporación de 7 profesores especializados que traballarán nos centros educativos ordinarios. Grazas a esta acción recibirán apoio un total de 319 estudantes con discapacidade visual escolarizados en calquera ensino de réxime xeral e especial. Ademais de ofrecer profesores especializados, o convenio inclúe a adaptación de materiais didácticos a formatos accesibles empregando plataformas digitais. Ademais, promoverase a adaptación a braille ou a grabación dos libros e materiais curriculares. Tamén a realización de formación básica para profesores e titores das etapas obrigatorias que traballan con este alumnado. Pola súa banda, a ONCE comprométese a poñer a disposición dos estudantes e das súas familias os seus centros e servizos especializados, así como a proporcionar os recursos humanos e materiais necesarios. Tamén promoverá actividades de sensibilización nos centros educativos galegos co fin de facer visible a realidade das persoas con cegueira e favorecer a súa plena inclusión na contorna escolar.
Máis asuntos, aberta unha nova convocatoria para poder optar aos premios internacionais de investigación oncolóxica científica e técnica e de talentos emerxentes Ramiro Carregal. O prazo de presentación de solicitudes será ata o vindeiro 31 de xaneiro de 2025. As solicitudes poderán enviarse mediante correo certificado a unha dirección postal que figura nas bases, por correo electrónico ou subirse a través da propia web do certame, premioramirocarregal.com/oncología. Nesta mesma páxina poden consultarse tamén as bases dos dous premios, así como toda a información relativa a estes galardóns. O primeiro deles, o de investigación oncolóxica, está dotado con 30.000 euros, mentres que o segundo, destinado a talentos emerxentes, será de 10.000. O fallo do xurado darase a coñecer no mes de febreiro e nas semanas seguintes entregaránse os galardóns, como é habitual, nun acto que se vai celebrar en Santiago de Compostela. O Concello da Pobra convoca a 8ª edición do concurso fotográfico de micoloxía. O certame, marcado nas xornadas micolóxicas, vai repartir 750 euros en vales de compra para consumir no comercio local. Co obxectivo de contribuir á divulgación do mundo dos fungos e o respecto polo medio ambiente e recursos naturais, o Concello da Pobra convoca o 8º concurso fotográfico de micoloxía. 8º concurso fotográfico de micoloxía, que celebramos con, coa esperanza de que sirva para sensibilizar a xente sobre, a importancia de conservar os nosos ecosistemas e a súa produción, os seus recursos, e, eses son os obxectivos xerais de toda a actividade, de todas as jornadas micolóxicas. Os interesados en participar poden inscribirse dende hoxe mesmo e ata o día 27 de outubro. Deberán facelo a través do enderezo electrónico apobra.micoloxía@gmail.com, indicando nome, apelidos e teléfono de contacto. Admitiránse 2 obras por participante. Cada unha desas fotografías vai a ter 2 réplicas. Unha que é a que de forma anónima se vai a presentar ao xurado e que será de boa calidade, a que nos poñamos todo o esforzo para que salga bonita, que se vean as características do cogomelo, da paisaxe, o que nos consideremos, e outra onde se vexa a tarxeta de participación. É importante isto sinalar que a tarxeta de participación ven en formato papel ou ven a través de un móvil, debe estar pegada a ese cogumelo que fotografiamos. Non pode ser facer a imaxe e despois pegar a tarxeta como un PDF. Eso é motivo de exclusión. De acordo? Ou tamén se lle fai unha foto co móvil a tarxeta e en vez de levar o papel levamos o móvil con esa tarxeta de participación. Os 3 primeiros clasificados recibirán vales de compra por valor de 350, 250 e 150 euros respectivamente para gastar no comercio local. As bases completas xa se poden consultar na web municipal. Estamos en Poio, a Praza da Granxa acolle este venres e sábado a 10ª edición da Oktoberfest de Campelo. Cervexa, gastronomía e música compoñen a oferta desta actividade que inclúe ademais ludotecas e actividades pros máis pequenos. Esta mañá salientaron que logo de 10 anos a cita está totalmente consolidada. Destacaron tamén a oferta de produtos de moita calidade, así como a súa aposta polos negocios locais. A programación arranca o venres coa animación infantil a cargo de Javi Solla e as actuacións de Raúl e compañía e do DJ Arro. O sábado haberá sesión vermú coa música de Algo pasa con Mary. Pola tarde organizaránse xogos populares e xa pola noite os concertos de son das tabernas e DJ Arrou. Ademais, haberá un autobús lanzadeira de balde entre Campelo e Pontevedra, con paradas tamén no Casal de Ferreirós, en Combarro e na Seara. Este año vamos a repetir un poco lo que lleva triunfando hasta ahora, ¿de acuerdo? Que es animar la fiesta pues con grupos, con actividades para niños, con ludotecas para que puedan quedar los niños tranquilos mientras los padres puedan pues tomarse una cerveza, una salchicha o una hamburguesa, un codillo, lo que les apetezca tranquilamente sin tener que estar pendiente de sus hijos, pero bueno, esto tampoco quita de que sea una fiesta familiar, ¿de acuerdo? A distintas horas pues se junta en la carpa un ambiente bastante familiar y sin
en el que damos cabida a todos, de niños, abuelos, padres y demás. Cando se fala xa da 10ª edición, xa é un evento que está totalmente consolidado, é dicir, unha vez que xa se chega a esa 10ª edición, pois todo o mundo que organiza eventos sabe pois que de alguna maneira que ese número de edición pois máxico, ese número de edición que consolida totalmente un evento. Eu creo que unha das primeiras cousas que hai que agradecer e que ten de singularidade esta festa respecto a moitas outras é que a propia organización, os propios organizadores son os que están a pé da plancha. E de Poio volvemos ata Pontevedra porque a cidade vai se estrear como sede do Congreso Iberoamericano de Psicoloxía do Deporte. Está previsto que entre 250 e 300 persoas participen nesta cita que se vai celebrar entre os días 15 e 18 de outubro. A programación inclúe conferencias, obradoiros e simposios que se celebrarán nas facultades de Ciencias da Comunicación e de Educación do campus de Pontevedra. Un congreso que acolle 5 conferencias plenarias, 8 talleres, 12 simposios invitados e 40 pósters científicos, non? Por lo tanto, serán 4 días moi intensos, donde virán persoas de 18 países diferentes, iberoamericanos e europeos, non? Neste congreso van a estar representados desde Portugal, España, México, Costa Rica, Puerto Rico, Cuba, Guatemala, Nicaragua, Bolivia, Perú, Ecuador, Venezuela, Colombia, Brasil, Uruguai, Paraguai, Chile e Argentina. Pois se busca reunir durante unha semana, en este caso de martes a venres, os máximos representantes da psicoloxía do deporte, desta área de coñecemento, de toda Iberoamérica, e que veñan aquí a contar como está a área e, sobre todo, cal é o futuro desta área. Por exemplo, entre os conferenciantes está a psicóloga que está traballando con Carlos Alcaraz, co tenista Carlos Alcaraz, é un das conferenciantes principales. Estará a psicóloga que estivo ca selección de Brasil varios anos, ca selección de fútbol do Brasil varios anos, Regina Brandão. Isabel Balaguer é a que mencionaba anteriormente. Vai estar Alexi Ponce e Tomás Trujillo, un de Chile e outro de México, que son conferenciantes porque levan 6 anos continuamente nos Xogos Olímpicos. En Vilagarcía convidan a rapazada a xogar coas motos. Trátase dunha actividade que se vai celebrar este sábado no recinto de Fexdega ao longo de todo o día. A idea é achegar o mundo do motociclismo aos nenos e nenas para que vayan coñecendo esta disciplina. Ao tempo, buscarase que tomen conciencia tamén sobre os seus perigos e que aprendan normas básicas de seguridade viaria. Este xogade coas motos está destinado á rapazada de entre 6 e 15 anos. As 40 prazas ofertadas voaron ás poucas horas de abrirse a convocatoria. De feito, recibiron máis de 80 solicitudes. Con todo, os diferentes xogos están abertos ao público xeral que pode asistir a presencialos. A actividade está organizada polo Motoclub VFM en colaboración co Concello de Vilagarcía. É unha actividade que se vai a celebrar este sábado, pola mañán e pola tarde, en total de 40 rapaces, de 6 a 15 anos, que irán 20 rapaces pola mañán e 20 rapaces pola tarde. Bueno, unha actividade, como decíamos, de iniciación ao motociclismo para que os rapaces poidan ir coñecendo este deporte, rapaces que empezan de cero. O nombre faille xustiza, porque realmente o que facemos é que xoguen cas motos, que eles proben con un monitor que non se separa deles en ningún momento. Pouco máis, trátase de facer uns exercicios con conos, de facer... Non temos velocidade nestes exercicios, simplemente técnica, sobre todo equilibrio, traballo co freno. Realmente son esponxas, despois de 40 minutos suelen salir andando en moto xa. E o 12 de outubro, Ribeira acollerá a primeira milla da Hispanidade organizada pola Escola Deportiva El Canario. O obxectivo desta proba, que se vai desenvolver na avenida do Malecón, é fomentar a práctica do deporte entre a rapazada. A Escola Deportiva El Canario segue a estreitar a súa colaboración co Concello de Ribeira, co organización de eventos deportivos. Tras a velada de boxeo e a carreira 5K, agora vai poñer en marcha a primeira milla da Hispanidade, orientada a promover a práctica deportiva, especialmente entre os máis pequenos. Que veñan cantos máis meniños mellor, sobre todo é eso que queremos facer,
fomentar o deporte desde moi pequeniños, que pasen un día agradable. Espero que nos permita eso a chuvia, que nos dé unha tregua o día 12. As probas darán comezo ás 5 da tarde na Avenida do Malecón coas carreiras dos máis cativos. Nas categorías superiores haberá premios económicos para os primeiros clasificados. Esta proba terá lugar o sábado día 12 de outubro, dende as 17 horas, ao longo da Avenida Malecón con un percorrido completamente xa. Non é unha proba homologada, pero habrá distintas categorías, tanto masculinas como femeninas, incluyendo desde rapaces moi novos hasta os máis que se queran apuntar. Os soldadiños o sub-8 recibirán como premio unha medalla para cada un dos participantes, dende os sub-10 hasta os Máster 4 habrá un podium das probas que vai ter lugar aproximadamente ás 18 horas, con entrega de medallas aos primeiros, segundo e terceiro clasificados en cada unha das categorías. E logo habrá 3 premios especiais para os mellores tempos, o gañador e a gañadora absolutos de cada proba, que será un premio económico de 50 euros. Os interesados en inscribirse poden facelo a través da web da Federación Galega de Atletismo ata o domingo día 6. O prezo é de 5 euros a partir de sub-16 e de balde para as categorías base. Pois así rematamos, señores, a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.